Podería facer outras cousas, sí, sabería facer outras cousas, sí, pero quero facer isto. Facer algo que a mí que disfrute con el. Pois acabar proxectos que teño comezados. Cando vas mercar ao súper non te podes a discutir ali. Podes facerme unha rebaixiña. Cos artesáns somos os únicos con que a xente fai eso. Daneboa, conversaciones con creadores, el podcast de la artesanía gallega. Presenta María Gómez Domínguez, especialista en comunicación y marketing cultural. Pablo Sánchez es guitarrero. Desde su taller construye con sus propias manos guitarras únicas y otros instrumentos de cuerda pulsada, donde técnica, oído y sensibilidad se encuentran. Miembro fundador de la Asociación Labra y galardonado con una beca Eloy Gesto en los Premios Artesanía de Galicia 2025, su trabajo pone en valor la escucha y el saber hacer artesanal. Cada instrumento nace en su taller para resonar con quien lo toca y envejecer lento, con el uso y el paso del tiempo. Bienvenido, Pablo. Gracias, María. Bueno, estou, a verdad, moi feliz de chegar ao final da segunda tempada do podcast e que o convidado seas ti con estas maravillas que faz, que nos acompañes neste espacio que nos acolleu durante toda a tempada nos Casares. Teñas vido con este tempo terrible que hasta, non pudemos dar o paseo, aínda que, para os que se queden hasta o final do capítulo e vexan as últimas imaxes, hai unha sorpresa que penso que lles vai compensar. Seguramente, sí. Sí, é unha pena non poder pasear por aquí fora, pero que lle vamos a hacer? O tempo de Galicia é así. É así, deixámolo para outra, porque ao final, sempre hai unha boa excusa para vir aos Casares, así que xa buscaremos. Bueno, Pablo, achegámonos un pouquiño ao teu mundo de como decíamos, non? De instrumentos, de corda pulsada, pero moi pouquiño que quero é que mo contes ti e que nesta conversa lumelento podamos entrar pouco a pouco no teu taller e na túa forma de crear, non? Como presentarías ti quen eres ti? Quen é Pablo Sánchez? Pois eu son un tipo que fai instrumentos de música, así de sencillo. Dende que comecei neste mundiño xa fai 16 anos, 16 para 17 agora, que comecei a aprender e demais, pois foi un mundo que me atrapou. Entón non podería facer outras cousas, sí, sabería facer outras cousas, sí, pero quero facer isto, entón pois é o que intento facer. O que queres. É unha historia de amor longa, porque, carai, unha boa trayectoria, e ademais, constame que intensa, chea de momentazos que entraremos agora, pero nestes primeiros minutos gústame que me contes pois algo que teñas entre mans agora, algo que vai a tomar pois moito peso, non? Estamos neste 2026 que, como quen di, que ainda queda, e que tes na mesa ahora mesmo? Pois agora mesmo, ademais de multitude de reparacións e axustes de instrumentos, que tamén é unha cousa que fago, teño pois varios proxectos abertos. Teño, pois mira, por exemplo, esa guitarra que está aí, que está feita con madeiras recicladas ou reutilizadas dunha casa de Begonte, de aquí de Lugo, castiñeiro que debe tener pois 150 anos ou algo así, ou 200 anos, quen sabe. Logo teño outro proxecto co meu amigo tamén constructor José Catoira, que se chama Laboratorio de Cordas, que é un proxecto que comezamos fai un par de anos, facemos cando os dous podemos xuntarnos, temos un pouco de tempo e facemos cousas que queremos facer. É unha forma de sair da individualidade de cada taller e xuntarnos e facer proxectos que nos apetece facer e que se transforman en instrumentos como será este ou como este Buzuki, por exemplo. Bueno, entraremos en todo porque me interesa moito preguntarche máis, pero que decíamos, eses titulares para ahora, para que a xente se quede e escoite todo o que nos des por contar.
Pero gústame, bueno, que paremos un pouco, incluso que vayamos atrás, non? En este caso, pues que vayamos alá, a esos 16, 17 anos atrás, que me contes como empeza, o sea, como chega a ti este mundo, que é un mundo en sí mismo, sobre todo para os que somos totalmente alleos, non? A construción de instrumentos. Como chega a ti e como se convirte en algo tan claro? Pois eu inicialmente empecé a arquitectura. Estive 2 anos na facultade e o segundo ano xa decidín que non era o camiño que quería seguir e quería algo máis manual. Entón, investigando, pois cheguei aos estudios da FP de deseño de mobiliario en Madeira, en Vigo. E cando rematei eso, pois descubrín, ou alguén me dixo, non me lembro, que en Vigo estaba a EMAO, que é a Escola Municipal de Artes e Oficios, e que ali tiñan estudios de lutería, tiñan cursos de lutería. Antes facían zanfonas, gaitas, bueno, había 3 talleres, zanfona de gaitas e de lutería antiga, que facían arpas, violas de gamba e laudes, e eu me metín por ese, que agora xa está desaparecido, ese en concreto. E de aí, pois, unha cousa levou a outra. Comecei aí, fixen un curso entre medias de construcción dunha vihuela, que, digamos, o antepasado da guitarra, en Sigüenza, con José Romanillos. De aí marchei despois a Inglaterra a estudiar construcción de guitarras, mandolinas, a Escola de Newark. De aí marchei a Bélxica a facer un ano de restauración de guitarras. Despois ofreceronme quedarme ali na escola para ser un dos profesores de construcción de guitarras. E ali estiven ata 2019, que decidimos, a miña compañeira Marta e máis eu, decidimos voltar e bueno, facer vida aquí en Galicia, en Coruña. Montei o Obradoiro en Coruña e xusto abrín unha semana antes de pandemia, Boa. que foi perfecto. Bollo. E nada, ata agora. Bueno, confésame, tamén había un pouco de ganas de viaxar polo mundo, ¿no? Porque, sí, eso fíjate, sempre, claro. fíxate no periplo, ¿no? Pero que, eso de verdad, sempre. digo de broma, porque, de verdad, chama a atención, é un honor, de verdad, que con todo o recorrido que tes, pois que saques un oco para estar tamén con nos, contarnos todo isto, que xa che digo, dentro da artesanía, admito, confésome, é a disciplina que menos coñezo, que máis respeto me suscita polo pouco coñecemento que teño. Entón, quería xusto preguntarche por iso, crees que en xeral a xente comprende, entende o que hai detrás da construción de instrumentos? Eu penso que non de todo, porque, bueno, ao final estamos afeitos a ir a unha tenda de música ou internet hoxe en día, e dicir, sí, quero esta guitarra, merco algo super impulsivo moitas veces, ou incluso, eso, moi sinxelo de facer. Fas un clic ou vas á tenda, colles esta, vas para casa e... Pero o que ofrecemos os constructores máis pequenos é un traballo moito máis personalizado, ao final. Ti vas buscando un instrumento pois xa sexa cunha estética determinada, cun son determinado, cunhas características determinadas, e nós intentamos acomodar tamén os nosos gustos, as nosas preferencias e o noso estilo de facer as cousas ao que ti queres. E isto é como todo, a min me pode gustar esta camisa e a outro non, esta guitarra pode ser para ti, pero para outro músico non. Entón, hai unha cousa tamén de aprecio polo traballo de X artesán, de ese artesán ou artesá, que se cree unha relación entre o músico e o artesán, basicamente. E esa relación, entendo, e a construcción en sí mesma, entendo que é pois un proceso co seu tempo, co seu... Tes un tempo estimado de construcción dunha guitarra? A ver, eu sei o que tardo se construíse unha guitarra de cero e seguida.
pero nunca pasa eso. No final hai outros encargos primeiro, certa lista de espera, reparacións de por medio, proxectos de por medio, e todo se vai alargando. Bueno, eu por sorte, os meus clientes son moi pacientes e agardan e non teñen problema a toda agora, espero que siga así. Pero sí que é certo que son proxectos longos, de pois, ponte ao redor de 2 anos, no meu caso, polo menos. E ao longo de toda esta trayectoria, bueno, tes, como comentábamos ao principio, participado en proxectos moi, bueno, moi interesantes, máis cerca, máis lonxe, países comentabas, non? Proxectos en Xapón. Hai algún proxecto que digas, que recordes con moito cariño ou que incluso a xente non coñeza moito e te apeteza compartir comigo? Pois, a ver, por exemplo, fai uns anos fixen un instrumento, unha guitarra pequecha de 7 cordas para un amigo italiano que vive en Bélxica. Ele teorbista, quería un instrumento máis pequecho, desmontable, para poder viaxar coa teorba, que é un instrumento de 1,80 m de alto, de grande, e poder viaxar na mochila coa guitarriña pequena. E foi un encargo, por exemplo, que, bueno, foi un proxecto moi chulo de facer. Que bonito. Bueno, fai pouco, este ano pasado, 2025, por exemplo, pois organizamos con Javi e con Sandra, con Taco, pois unha exposición en Tokio sobre o proceso de construción dunha guitarra. Ibache preguntar por ese proxecto de Encordadas, que claro que sí, ademais Javi e Sandra de Taco, equipo de produción da Negua, que proxecto que coñecemos moi ben, xusto iba a preguntarche por el tamén agora, non? É dicir, como foi esa experiencia de, pois eso, ver esa exposición, as túas guitarras, toparte, non? Co mercado asiático que ti xa coñecías, pero ali, de tú a tú, como foi? Foi curiosa, foi emocionante, pero foi moi curiosa ao final, porque, claro, eu non son unha persoa que teña un ego, vamos, de ningún tipo. Era un pouco raro que o xeito que teñen os xaponeses de tratar os artesáns, que é como moi respetuoso sempre, moi, ata un pouco reverencial ás veces, a min ata se me fai un pouco incómodo eso. Pero, bueno, foi unha experiencia moi guai, moi positiva, e sí, serviu tamén para afianzar as redes que eu poda ter por ali, non? Coa tenda coa que traballo, a xente de por ali, e ensinar máis o noso traballo, que, bueno, ao final, sí, era o meu traballo, pero había outras guitarras de outros constructores, todo o traballo de fotografía de Sandra, que maravilloso, e demais, non? Que bonito. Como nos gusta, e ademais que agora teñamos a oportunidade de falalo con calma, porque ao final, cando se reúne tamén talento e se reúne xente que fai cousas dese nivel, pois é moi chulo que coincida no mesmo momento e no mesmo tempo. Bueno, este ano, comentábamos tamén no editorial, recibiches a beca Eloi Gesto nos Premios de Artesanía 2025, que sabemos que é unha beca formativa para seguir investigando, seguir profundizando. Que farás con ela? Contame un pouco. Pois a idea é voltar a Xapón, precisamente, pero saindo do tema de guitarra clásica, a idea é ir á illa de Hokkaido, un pobo pequeno, que ali están son tres guitarreiros que traballan xuntos, teñen unha marca de guitarra, eles fan guitarra eléctrica contemporánea, digamos. E utilizan moito, pois eso, son formas moi ergonómicas, as cores das madeiras, uns diseños que a min me atraen moito, unha forma de ver a vida e o negocio que, bueno, para a miña forma de ver, hai moitas cousas que aprender, non? Da velocidade que levan ali, dos tempos, do xeito de facer as cousas. Bueno, o tema de Xapón e artesanía é un temazo. E encima, bueno, agora sale por partida doble, porque vas a voltar alá. Realmente hai unha visión moi clara que eles teñen e que eles comparten e difunden da artesanía.
chamoume a atención, non? O que decías antes dese xeito incluso de facerlle reverencia á artesanía e ao artesán. En ese sentido, como percibes ou que pensas que se podería incorporar ou, non sei, copiar desa visión de artesanía aquí en Galicia? Pois simplemente poñer en valor a artesanía moito máis e poñer en valor os artesáns e a xente que está detrás e cuidalos máis, que, bueno, penso que a artesanía de Galicia é un traballo que leva facendo un tempo, que aínda hai moitísimas cousas que mellorar, que cambiar e demais, pero bueno, e ao final, bueno, todo o tema de pedagóxico de cara ao público, digamos, ou os consumidores ou tal, pois tamén é traballo noso de, pois eso, de explicar, de ensinar cousas, de ensinar o traballo, de o que dicías antes, este traballo, por exemplo, sí que quizáis uns dos máis descoñecidos, pero tamén porque as escolas que hai, pois tampouco hai moitas, non hai ningún tipo de titulación oficial de isto, non hai... Bueno, pode ser tamén que ao final tamén é máis nicho que outras artesanías, non? Ao final, se non eres músico, directamente pois non podes estar tan preto de repente dicir, oye, pois o valoro, incluso pois soño con ter pois unha guitarra que me construíron para min, imagínate. Eu conecto coa emoción, pero non toco a guitarra, entonces entendo que iso tamén pois exclúe, non? A moito mercado. No. Totalmente, nós tamén sabemos que é nicho no sentido tamén de que non todo o mundo pode permitirse unha guitarra, un instrumento artesán, pero tamén, por exemplo, desde os conservatorios, a xente que quizáis sí que pode ser profesional da música, non hai esa formación ou unha base de dicir como funciona estructuralmente ou dende dentro, como está feito o instrumento. Entón, por ese lado, quizáis podería, bueno, comezar a facer este tipo de, un pouco máis de divulgación. E tamén, en parte, tamén, por eso, creamos Labra, a Asociación de Constructores. Ibache preguntar por eso, non? Entendo que motivado por eso, porque vexo que tes, ao final, unha visión bastante clara de por onde, polo menos, debería remar para ter, pois eso, unha dignificación maior do sector, ao final. Entonces, que é o que facedes desde Labra? Non sei se podemos aproveitar para contar un pouquiño máis e que a xente coñeza tamén a asociación e o proxecto. Pois, a ver, a asociación naceu como un xeito de ter un lugar máis os profesionais que nos dedicamos a isto, para crear lazos entre nós mesmos, para crear ou intentar facer formacións para nós mesmos, porque ao final sí que a maioría de nós pasamos o tempo sós no taller, sí que somos amigos, e chamamos a quen, mira, necesito tal, tes este cacho, o que sexa, pero, bueno, dun xeito de facelo un pouco oficial, digamos, e tamén por ter esa comunicación coas administracións, non? Ao final, en Galicia, somos moitísimos os que nos dedicamos á construción de instrumentos, Galicia é unha potencia neso. Temos contabilizados como 150 talleres en Galicia, de todo tipo de instrumentos, e non é algo que se poña en valor nunca, realmente. En Galicia, cando pensas construción de instrumentos, pensas en gaitas e en pandeiretas, e non é así, en absoluto, vamos. Hai de todo, por suposto, hai gaitas e pandeiretas, pero hai de todo tipo de instrumentos. Pois que orgullo e que boa nova, o que pasa que, bueno, tamén recollemos ese guante de que hai que potencialo máis en términos de comunicación, sen dúbida, total. Que parte dirías, Pablo, que disfrutas máis de todo o proceso? É o que é a construcción en sí, o traballo físico en madeira, sí. Disfruto moito se, por exemplo, é unha encarga concreta dun músico ou dun cliente, pero disfruto todo ese proceso de creación e decisión, tomar decisións de que madeiras, que queres aquí, que queres alá e demás, pero o que me gusta é o traballo en sí. Non sei. E hai algunha parte que delegarías? Ou algunha cousa que dirías, isto se pudera que viñera alguén a facelo? Ou non sei se xa é o caso, se xa terse... Non, eu traballo seu, pero, bueno, sí, os temas de xestión todos os delegaría, bueno, xestor xa teño, pero
temas de organizar facturas, facer pedidos e todas estas cousas delegaría, e hai cousas de barniz, por exemplo, que sí que delego porque non teño un espacio dedicado a eso, basicamente. Podo facer algúns barnices, pero non todo tipo de cousas. E no total dos proxectos que vas desenvolvendo e nas construcións, tes tempo para facer creacións propias? Non, últimamente non. Esta, por exemplo, comecei na pandemia. Non era un encargo, era algo que fui facendo así en ratos libres e aí está así a medias aínda. Pero non, últimamente nos últimos anos non hai moito tempo para creación propia, máis que, bueno, pois proxectos nos que me vou metendo, non? Pero... E de aí, quizáis, por exemplo, o proxecto que comentabas tamén de laboratorio de cordas, tamén entendo que está motivado por eso, por buscar o coa... Bueno, vou decidir eu tamén algo, ainda que se xa en colaboración, non? Eso é. A idea era pois sair da rutina ou das obrigas do taller e dicir, pois, imos facer unha serie de instrumentos ao ano, intentar desarrollar certas técnicas ou certos procesos que nos axuden a mellorar todo ese proceso e a aforar tempo tamén, porque ao final temos pouco tempo que poder dedicar a isto, non? Bueno, traballar ideas que temos, intentar facer un pouco de investigación utilizando madeiras locais, bueno, un pouco de todo. Que chulo, encántame, a verdad que sí. Pablo, chegamos a unha parte da entrevista que xa é, bueno, un clásico, que son as dualidades artesás. Non sei se veches un pouco por aí, vouche poñer así en dúas situacións que están confrontadas ou non, xa me dirás, e, bueno, a ver que me contestas. Artesán ou artista? Perdona la interrupción, pero en este momento las métricas nos dicen que estás 100% dentro de la conversación y tenemos que aprovecharlo. Para que Danegua siga creciendo, tienes que suscribirte a nuestro canal. Haz tu pequeña revolución y suscríbete a tu plataforma favorita. Tienes toda la información en la descripción. Artesán. Empresario ou emprendedor? Emprendedor. Negocio ou forma de vida? Forma de vida. Recoñecemento ou cash? Xa dixen antes, o meu ego non é grande, entón recoñecemento pola parte que me toca dos clientes que queden satisfeitos, dos músicos que ao final estén tocando os instrumentos que fago, que son ferramentas para eles. Entón, por esa parte sí. E o cash, non me vou facer rico con isto, entón, con que me dé para vivir e para facer unha viaxe de vez en cando, é suficiente. É suficiente. E se tes que elexir e imaginar, non, os teus, que non lle chamaría produtos, non sei se lle chamas produtos, instrumentos, pezas, onde as ves máis, nunha tenda ou nunha galería? Ningún sitio deses, as vexo nas mans os músicos. Ao final non son pezas, podes expoñelas, obviamente, pero non son pezas de exposición, son ferramentas para que os músicos fagan o que teñen que facer. Entón, nese sentido, eu o teño bastante claro. Encántame. E se me tes que contar en 2 ou 3 palabras, por que faz isto? Cal é o teu propósito cando entras no taller todos os días, no Obradoiro? Realmente, facer algo que a mí que disfrute con el. A mí, o que sei, chego e me poño a facer un mosaico destes e disfruto facendo, ou me poño a tallar unha tapa ou incluso facer reparacións, disfruto facendo. Sempre, bueno, non sei, sempre me gustou facer cousas coas mans e coa madeira e os instrumentos, pois atopei aí o disfrute diario. Que suerte, que guai. Que dirías que é o indispensable para seguir facendo? Supoño que ese disfrute, non? Entendo. Ese disfrute é que dea para poder seguir, quero dicir, senón sería un hobby que tería que delegar, bueno, relegar a outros tempos, non? Pero ao final hai que poder pagar as facturas, alugueres e demais, entón hai que, nese sentido, hai que producir. Sí, total. E imaginas algún final para esta etapa?
como constructor, como artesán? Eu espero que non. Eu espero que non, a verdade. Non está. Decíamos antes, non? Todo o que hai detrás de cada un destes instrumentos, comentábamos que o tempo ti podes ter unha estimación e incluso despois vaise por onde quere, non? Escápase entre as mans. Dirías que a xente que te chama, que quere un instrumento creado para eles por ti, si valora o traballo, está disposto a pagalo? Sí, eu penso que sí. Os que xa veñen con esa idea de ter un instrumento feito para eles ou para elas, sí que veñen con esa idea de que os tempos van ser largos, de que non hai presa, de que igual durante unha parte do proceso vais máis lenta que outra, se podense cambiar cousas. Ao final son proxectos que están vivos tamén, non? Entón, é algo para min e para eles tamén, ao final. Non se che deron situacións de ter que discutir cuestións de prezo, por exemplo, que iso é un habitual na artesanía, pero non sei se justamente no caso dos instrumentos se dá. Sí que se dá. Eu, de momento, en cuestión de prezos dos meus instrumentos non tiven que pelexar nunca, pero, bueno, sí que se dan. Sí que sempre hai a pregunta de bueno, pero iso é moi caro, noutro sitio fano máis barato. Pois vou a outro sitio, quero dicir. Estas son as tarifas que teño e non... Non hai discusión. Non hai discusión, pero eso, cando vas mercar o súper, non te podes a discutir ali. Podes facerme unha rebaixiña. Cos artesáns somos os únicos con que a xente fai eso. Fai eso. Por ese lado tamén hai que facer moita pedagogía, porque... E esa claridade ou esa contundencia coa que estou, por supostísimo, de acordo, tela desde sempre, desde ou foi unha cousa que aprendiches, porque é algo que me topei moi a menudo nestas entrevistas, non? Que decides, wow, que os precios, que o precio relativo, que estas cousas, non? Pero é algo que tiñas claro desde sempre? Eu creo que sí que o tiña claro, pero tamén aprendes a xestionalo. Hai momentos, eu entendo que hai momentos que alguén pode estar comezando, bueno, pois os comezos sempre son os máis complicados, ás veces prefires baixar un pouco o prezo ao principio para poder facer ese proxecto, non? Pero eso lle pasa a todo o mundo, ao final. Antes contabas que a formación e a educación parecenche fundamentales, sobre todo, bueno, para seguirlle dando esa visibilidade e esa dignificación que merecen. Ti estás en proxectos de formación, agora mesmo estás impartindo clases, formas parte de equipos, tes tempo para eso? Pois mira, eso é o problema principalmente. Agora mesmo non, dende Laura sí que intentamos facer algunha actividade, pero é máis de cara a porta pechada, digamos. Pero sí que temos a idea de abrilo. Eu no meu taller levo un par de anos dándolle voltas ao tema de dar clases, pero de momento non me animei, porque, bueno, o taller había que recolocar cousas. E despois, bueno, que ao final é o que dicías agora, que o tempo é limitado. E se xa na ecuación metemos o tema da conciliación, a vida persoal, familiar, Pablo ten tempo para iso? Sí, porque faz o tempo. Non queda outra. Hai que pasar... Bueno, non queda outra, e quero facelo, quero dicir. É algo que hai que facer para tamén descansar a mente do obradoiro, que por moito que che guste, ao final pasas todo o día aí, e tens que desconectar un pouquiño tamén de eso, mentalmente e físicamente, porque tamén é canso ás veces, non? En ese cansancio hai algún sacrificio ou algunha renuncia que che costara máis facer? É dicir, como me decías antes, un pouco do periplo, non? Que nun primeiro momento pensabas na arquitectura, non sei se algunha vez tes pensado, se fora por arquitectura igual... Non, en absoluto, non. Non hai ningún sacrificio que digas, isto é sacrificado, pero, bueno, ainda así, vale a pena. A ver, é sacrificado porque ao final sí que se botan moitas horas no obradoiro, hai días que
estás facendo reparacións e te gustaría estar facendo outra cousa ou estar con amigos tomando algo ou dando unha volta ou o que sexa. Pero ao final é o que tamén dicíamos antes, é unha forma de vida. Entón é parte da vida, quero dicir. Forma parte do PAC. Forma parte do PAC, a miña compañeira, a miña familia, os meus amigos, teño todo ese apoio aí detrás, entón, vamos, eu importante encantadísimo. Tamén, esa rede tamén e ese acompañamento que moitas veces mantente aí, non? É fundamental, ao final. Sí. E pensas que a nivel administración, a nivel goberno, a nivel, chámalle X, hai algunha medida ou algunha cousa que a nivel, por exemplo, conciliación se podería plantexar para o sector que quizáis noutros sectores sí que hai? Bueno, sí, porque ao final somos autónomos, e os autónomos pois temos unhas condicións que son distintas aos dos traballadores asalariados, entón sí que habería cousas que se poderían facer, o que exactamente, pois habería que velo, pero sí, seguro que hai cousas que se poderían mellorar, non cabe dúda. Eu, de todos modos, anotaría aquí o que xa comentabas antes, non? De que a nivel, concretamente, dentro da artesanía de instrumentos, ter un pouco abrir esas, moitas veces os altavoces, isto é un momento tamén para o resto, pero que sería tamén unha demanda aí de facer, non? Falando deso, de comunicación, de visibilidade, de contar o que faz, de tal, como te manexas con eso? Como de cómodo estás? A ver, incómodo non estou, pero o Obradoiro deixa pouco tempo para facelo. Ao final é un traballo aparte, xa, que te vou contar. Entón, últimamente sí que teño as redes bastante máis desconectadas. Porque non hai tempo. Porque non dá. Nese sentido, que non sei se tes detectada algunha acción de comunicación que tes feito ou algún canal ou algunha cousa que si realmente fora importante para ti? Non, realmente a min o que máis me funciona é o boca a boca. Do traballo. Sí, do traballo directo. O músico ven, gustalle tal, contalle aos colegas. Funciona, no meu caso, o boca a boca funciona moi ben. Sí que hai xente que me contacta por Instagram e por Facebook, pero son os que menos realmente. E a nivel, por exemplo, encontros presenciais, non sei se dentro do mundo tamén dos instrumentos hai algunha feira, algunha cita que é realmente importante? Sí que hai, tamén depende un pouco de que se faz guitarras, hai feiras específicas de guitarras, por exemplo, que eu teño ido a moitas. Algúnha que recordes? Sabes por que che pregunto isto? Porque temos moita audiencia de xente que está iniciándose, esperamos ademais que ese relevo que estamos pedindo constantemente veña tamén daqui, que teña algunhas referencias de sitios, de espacios que para ti foron importantes, por exemplo. Pois a ver, para min o mundo das feiras de guitarras, por exemplo, é moi complicado, porque ao final é un escaparate. Polo menos no meu caso, sí, é un escaparate, pero nunca podes contar que vai haber algunha venta ali. Claro. Porque ao final non é cousa de que alguén vaya con tanta X mil euros no peto e demais. Claro. Sí que é certo que dá moita visibilidade. A mí, por exemplo, pois non sei, así algunha que recorde, pois en París ou en Londres que fixen un par, pois sí que, eran feiras que pasaba moita xente, en Alemaña ia facer outra, pero xusto foi o confinamento e demais, e se fixo online. Pero sempre, ao final, son feiras especializadas incluso de guitarras, xa non só de instrumentos, sino de guitarras, por o nicho do nicho, porque ao final é iso, é dicir, un público bastante profesionalizado, ao final, non? Sí, cousas moi específicas, persoas moi específicas que buscan cousas moi específicas. Tamén participo en outras feiras menos específicas, pero aquí en Galicia, por exemplo, se fai Pardiñas dende fai 30 anos, a mostra de instrumentos, agora dende Labra estamos facendo un encontro que estamos organizando agora a terceira edición, e aí pois expoñemos todo tipo de instrumentos, entón sí que intentamos ter a afluencia máis variada, digamos. Máis variada, máis aberta. E a inteligencia artificial?
Tela utilizado para algo, forma parte da túa vida, do taller de alguna maneira? Non, realmente non. Non? Pensas que entrará no futuro? No teu taller, digo, No taller eu penso que non. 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 O único, igual, no futuro, depende como evolucione, pero igual para temas de xestión pode ser, pero para o que é o traballo diario de taller, non. Non. E as colaboracións, que xa falábamos antes deste outro proxecto, máis alá desas, hai algunha colaboración con outro artesán ou con outra marca de outro sector que fora importante para ti en términos de visibilidade, de marca, de xerar outro tipo de negocio? Pois non, porque tampouco fixen tantas ata agora. Fixemos o de Encordadas con Taco, estou traballando con José no laboratorio, e bueno, sí que hai unha plantexándose, pero ainda é demasiado pronto para dicir nada, me parece. Bueno, vale, quédome coas ganas, entonces. E non ten nada que ver con instrumentos. No? Ah, vale, bueno, vale, abrindo un pouco e facendo máis accesible isto. Vale, pareceme unha vía importante, xa digo, penso que ainda así isto vai a ser para músicos, quen quere, vamos, ten que ser un soño, xa che digo, teño familia de músicos que estarán cando nos vexan con moita envexa, pero penso que canto máis o poidades abrir, máis vai a medrar todo. É a intención, polo menos, sí, está claro. E como imaginas a artesanía en 10 anos? O sea, como ves o futuro? Como ves? Como vai a artesanía e a artesanía galega? Como a imaginas? Pois eu a vexo, en xeral a vexo ben, hai moitísimos artesáns en Galicia de todo tipo de disciplinas. E non só variada, pero de calidade. Eu vexo cousas que, vamos, que eso, xente de outros países que flipa, o sea, hai cousas que coa xente que flipa. O que pasa é que aquí, pois, non se acaba de apreciar, por exemplo. Xa, bueno, ese mal de moitos, non? Que hai como, tes que brillar fora para que despois... Pois un pouco tamén, en términos de comunicación, nós incidimos moito cando sabemos que tendes experiencias internacionais, porque as tendes, non tanto por nós, sino pola xente que nos escoita, porque sabemos que cando empezas a ver, que este estuvo onde máis, e como que lle das máis importancia, pero en realidade o talento xa estaba aquí, xa era da casa, Sí, pero tamén pasa moito o tema de que este produto vende Francia é mellor. Hai moita ainda esa mentalidade de que o de fora sempre vai ser mellor que o que hai aquí. E hai que mudar esa mentalidade tamén. Sí, total. Cal será o teu próximo, vamos a decir, reto como constructor? Pois acabar proxectos que teño comezados. Vale, non miramos para ningún lado, entonces, non miramos. Esta non hai problema, que esa non ten prisa. Non, os que están comprometidos. Claro, sí, eso é o seguinte. Hai 3 ou 4 proxectos, un par de guitarras eléctricas, un par de clásicas que hai que poñerse a traballar neles a todo. Bueno, pois que teñas ese tempo. Jolín, Pablo, estamos chegando ao final, estame dando moitísima pena porque, vamos, pasoume rapidísimo. Teño unha pregunta que a última convidada, a última persona que estuvo aí sentada, que foi Belén Leiro, ela deixouche unha pregunta. De que peza ou pezas te sintes máis orgulloso ou orgullosa? Por qué, se quere contestar? Isto é difícil, porque claro, todas son fillas, supoño, pero... É complicado porque, bueno, ao final, o último instrumento que sae do taller debería ser, ou no meu caso, penso que é o mellor sempre. Claro. Pero sí que houve un proxecto vai facer 3 anos agora, que foi unha homenaxe ao que foi un dos meus maestros de construcción de guitarra, José Luis Romanillos, que lle fixemos unha homenaxe, se organizou en Badalona, consistía nunha pequena exposición onde 10 dos seus alumnos, digamos, ou discípulos, facían unha guitarra cada un como homenaxe. Entón, fixemos eso, 10-11 guitarras eran, cada unha, cada constructor distinto, e fixemos esa pequena exposición, inspirados polo traballo de José. Que bonito. Moi ben, pois a última deixala ti, Pablo, para
a que será pois a primeira persona, o primeiro protagonista da seguinte tempada que bueno, que estaremos traballando xa, estamos pensando xa en ela, así que todo teu, anoto, contame. Pois, gustaríame saber, é unha pregunta doble, digamos, Vale. como apañas para formarte dentro do teu propio obradoiro? Que fas e como o fas? Como sacas o tempo? Como te organizas para seguirte formando? Para seguirte formando e non, bueno, investigar cousas, probar cousas e non quedarte estancado, que é unha palabra un pouco fea, pero é un risco, pero un risco real. que pasa, sí. Moi ben. Pois anotada queda, encántame. Pablo, de verdad, gracias outra vez. Un placer. Igualmente. Bueno, repetimos nos casares cando deixe de chover. Cando me digas. Gracias, de verdad. ¿Por qué nos sentimos atraídas por lo artesano? ¿Será porque estamos cansadas de lo seriado y de lo masivo? ¿Será porque hacer nuestra pequeña gran revolución cada vez que elegimos un producto creado sin prisas nos hace sentir bien? ¿Será porque lo auténtico se halla en lo que ha sido pensado con calma y fabricado sin moldes? Quizás solo necesitemos huir de vez en cuando y lo artesano nos ofrezca las vías de escape directas hacia la inspiración. Nos vemos en el próximo viaje, ya sabes, en un nuevo capítulo del podcast da Néboa. Da Néboa, un proyecto de DoGo y Taco, patrocinado por la Fundación Pública Artesanía de Galicia, Xunta de Galicia. Creado y dirigido por María Gómez Domínguez, con producción audiovisual de Javier Valenzuela, dirección audiovisual y edición de Sandra García Rey, diseño y ambientación del set de Patricia Muñoz, auxiliar de producción Verónica García Tineo, animaciones de Tamara Ruiz, consultor de podcast Leo Menéndez. Agradecimientos para Artesanía de Galicia y Galería Vilaseco, Os Casares.